Hoxe hai unha onda de indignación que está recorrendo Galiza ao coñecerse a noticia de que o Partido Popular dá un novo paso para impoñernos esa macrocelulosa contaminante de Altri. Pois esa indignación só ten unha resposta: movilización, movilización e movilización. Hai convocadas concentracións este domingo, tamén unha movilización o día 22 na Arousa, e temos que estar aí dicindo alto e claro que non queremos industrias contaminantes, que queremos ter futuro neste país e que eso pasa por parar Altri, que está poñendo en risco o modo de vida de miles de persoas tanto na terra como no mar e que é unha hipoteca para o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Pero tamén é o momento de que o Goberno central sexa claro e diga que non vai poñer ni un só euro para contaminar o noso país, que Altri non vai recibir ni un só euro público e que, polo tanto, lle diga non á petición que lle está facendo tanto o Partido Popular como Altri de 250 millóns de euros. E eu, por último, quero pedirlle ao señor Rueda que rectifique, que non traizoe os galegos e as galegas, que deixe de defender os intereses dunha empresa por riba da xente deste país, porque hai unha pregunta que aínda non nos respondeu. Si Altri é tan boa, por que non a queren en Portugal?